Ola a todos e a todas, son Pedro Otero da cooperativa Taquenata. Somos unha entidade especializada en teleformación e, bueno, unha das nosas áreas de traballo é o cooperativismo e a economía social, e eu estou aquí para presentarvos unha colaboración que vamos a iniciar coa Escola de Relacións Laborais, na que vos presentaremos un itinerario formativo de 4 cursos relacionados con cooperativismo. Eu penso que son cursos moi interesantes para vos, nos que podedes aprender como funciona a fórmula cooperativa, como podedes levar a cabo unha iniciativa de cooperativismo, e, bueno, vos vou deixar agora a miña compañeira para que vos conte un pouquiño como podedes facer. Boas, eu son María Sánchez, son a persoa que leva un pouco a nivel técnico o desenvolvemento destes cursos. Entón, o primeiro paso sería entrar na páxina da universidade, onde ides ter acceso ao programa concreto destes cursos, ao programa formativo, e tamén nesa mesma páxina podedes realizar a matrícula aos cursos que vos interesen. Unha vez que vos matriculades tamén teredes acceso a un curso gratuito que a nos parece polo menos que pode ser moi interesante para vos tamén, que é un curso de prevención de riscos laborais nas TIC, un curso moi atractivo, dinámico, interactivo e que pode ser de interese e complementario aos outros cursos sobre cooperativismo que tamén ides atopar neste paquete de cursos que vos ofrece a universidade e Taquenata. Entón, vos animamos a que visitedes a web e xa nos veremos próximamente. Esperamos vervos. Un saúdo.